vamos a facer 12 por 8, vale? Entón, o 12 colocámoslo en vertical e o 8 colocámoslo en horizontal. Entonces, agora, que temos aquí? Temos 8 veces o 10, vale? 8 por 10 ou 10 por 8. Pero sempre que teñamos regletas do 10, temos que traballar coas regletas do 10, vale? Entonces, imos facer 8 veces o 10. Vale? O 10, como está en vertical, colocámolas en vertical, vale? Non podería colocalas en horizontal, porque eu se coloco en horizontal, sálgome daqui da regleta, e estas regletas son as que me marcan os topes, vale? Eu nunca me podo salir nin do límite daqui, nin do límite daqui do 8, vale? Entón, a regleta do 10, que é a que vou colocar eu como está en vertical, colocámola en vertical. E ora vamos o 8 co 2, vale? Podo facer 8 por 2 ou 2 por 8, vale? Entonces vou facer 2 veces o 8, porque teño que intentar sempre utilizar o menor número de regletas posibles. Entón, 2 veces o 8, vale? O 8, como aquí o temos en horizontal, colocámoslo aquí en horizontal. Entonces, ahora cos papeliños vamos montando o que fixemos. Aquí que fixemos 8 veces o 10, que son 80. Pois poñemos, aquí que temos 2 veces o 8, que son 16, vale? Entón, agora sumamos 80 máis 16, que son 96, vale? Agora, imos a por outra. Imos facer, por exemplo, vamos a guardar estas, e imos facer, por exemplo, 14 por 6, ¿sí? Imos facer 14 por 6, o primeiro número 14 sempre en vertical e o 6 en horizontal. Entonces vamos, empezamos, teño 6 veces o 10 ou 10 veces o 6, sempre fago coa do 10, 6 veces a regleta do 10. Colocámola, o 10 está en vertical, vertical, perfecto. E agora, 6 veces o 4 ou 4 veces o 6. Sempre teño que pensar que teño que usar o menor número de regletas, vale? Entonces vou a facer 4 veces o 6. O 6 está en horizontal, colocamos en horizontal. Ten que coincidir a forma aquí e aquí, vale? Se colocáramos o 4, teríamos que colocar en vertical, vale? Porque o 4 está en vertical. Pero vamos co 6, vale? Entonces aquí que fixemos papeliños, aquí fixemos 6 veces o 10, que son 60, e aquí fixemos 4 veces o 6, que son 24. E agora que facemos co 60 e co 24? Sumámolo. 60 máis 24, pois podemos descompoñer o 24 nun 20 e nun 4, e sumamos 60 e 20, 80 co 4, 84. ¿Sí? Vale. Imos facer outra un pouquiño máis complicada. Imos ir complicando pouquiño a pouco, vale? Despois, cando sexan multiplicacións a un pouquiño máis grandes, pois xa non usamos a táboa, facémolo directamente en papel, porque senón faría falta unha táboa moi grande, vale? Entonces, imos facer, por exemplo, 15 por 12, ¿sí? Xa vou aquí un papel. Imos facer 15 por 12, vale? Entón, ti na libreta, o que farías sería o 15, que sería o 10 e o 5 en vertical, como temos aquí, e o 12 en horizontal. Un 10 e o 2. Entón, vamos allá.
Vamos con este 10, vale? Si queres, para non perdernos, colocamos a man. Iso como ti queiras. Vamos, 10 por 10. 10 por 10 son 100. Podo colocar a placa, ou se non teño placa, que teño que facer 10 veces o 10, vale? 3, 4, 5, 6, 9, 10, vale? 10 veces o 10, pero como teño placa, eu vou utilizar a placa, vale? Agora, 10 veces o 5 ou 5 veces o 10. Teño que acordarme que sempre que teña regleta do 10, teño que montar con regletas de 10. Entonces vou a montar 5 regletas de 10. O 10 como está en horizontal, horizontal. Vale? Xa teño multiplicado este 10. Ahora vamos co 2. 2 por 10, dúas veces o 10. O 10 está en vertical, coloco en vertical. E agora dúas veces o 5. O 5 como está en vertical, coloco en vertical. Vale? E agora papeliños, vale? Sempre teño que poñer o que estou montando. Aquí que tiña 10 por 10, que son 100. Aquí teño 5 veces o 10, que son 50. Aquí teño dúas veces o 10, que son 20. E aquí teño dúas veces o 5, que son 10. E é o mesmo que teño aquí. 10 veces o 10, que son 100. 10 veces o 5, que son 50. Dúas veces o 10, que son 20. E dúas veces o 5, que son 10. E agora sumo o 100, o 50, o 20 e o 10. Son 100, 150, 170, 180. Entonces 12 por 15, 180. ¿Sí? Vale. Vamos con outra un pouquiño máis difícil. Vamos a guardar estas. Vale. Vamos a facer agora 29, por exemplo, por 27. Como ves, xa non poderíamos facer números máis grandes, porque xa non me collen aquí na regleta que está en horizontal, vale? Entón, a partir de aquí xa teríamos que facer en papel, simplemente. Ou se non facelo, pero sin táboa. Ocuparía moito. Te farían falta moitas regletas, vale? Entonces, temos 29, 27. Descompoño o 29 en dúas regletas de 10 e unha de 9, e o 27 en dúas regletas de 10 e unha de 7. Entonces vamos a empezar a multiplicar este 10, vale? 10 veces o 10 son 100. 10 veces o 10 son 100. E 10 veces o 9 ou 9 veces o 10, sempre teño que montar con regletas de 10 sempre que teña. Entonces vou facer 9 regletas de 10. O 10 está en horizontal, monto en horizontal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¿Vale? Como ves, nunca nos pasamos. A ver si puedes ver. Aquí. Aquí. Nunca nos pasamos de aquí, ¿vale? Este o tope. Ahora vamos a multiplicar este 10, ¿vale? 10 por 10, 100. 10 por 10, 100. Y aquí igual 9 veces o 10. Faltame unha. Aquí. Vale. Xa multipliquei o 10, xa multipliquei o 10. Vamos a multiplicar o 7. 7 veces o 10. Vale, aquí o 10 como teño en vertical, vai en vertical. 3, 4, 5, 6, 7. Vale. Aquí igual 7 veces o 10. 3, 4, 5, 6, 7. 7 veces o 10. E agora aquí 7 veces o 9, ou 9 veces o 7. Sempre ocupando o menor número de regletas, ¿vale? Entonces vamos a facer 7 veces o 9.
A ver si me dan. 3, 4, 5, 6, 7. Vale. Papeliños, vale? Que teño aquí? Aquí teño un 10 por 10, que son 100. Aquí que teño? Igualmente, un 10 por 10, que son 100. Aquí teño outros 100. Aquí teño outros 100. Aquí teño 9 veces o 10, que son 90. Aquí teño tamén 9 veces o 10, que son 90. Aquí teño 7 veces o 10, que son 70. Aquí teño igual 7 veces o 10, que son 70. E aquí teño 7 veces o 9, que son 63, vale? Entonces, agora que teño que facer? Pois teño que sumar todo. Eran 29 por 27, vale? Entonces teño 100 máis 100 máis 100 máis 100. 1, 2, 3, 4, que son 400, vale? Estos os teño. Despois teño 90 máis 90, que son 180, vale? Vou quitando porque como hai moitos para non equivocarme. Despois teño 70 máis 70, que son 140. E despois teño 63. Entón, 400 máis 180 máis 140 máis 63. Podo descompoñer, vale? Depende como esté a nivel mental. 180 son 100 e 80, 140 son 100 e 40, e 63 son 60 e 3, vale? Entonces, ahora vou a sumar as placas. Teño 100, 400 por aquí, 100 por aquí e 100 por aquí. 400, 500, 600. Vale? E ahora aquí teño 60 máis 40 son 100, máis 80, 180. E aquí quédame 3. Entón, 60 máis 180 máis 3 son 783. ¿Sí? Vale. Pois agora, para facer multiplicacións máis grandes, entón xa faríamos en papel, vale? Porque senón non nos colle. Si queremos facer, por exemplo, imagínate, 68 por 53. Entón o que facemos é descompoñer, vale? Ai, déxame sacar isto de aquí. Como facíamos en clase, vale? 68 serían 2, 3, 4, 5, 60 e 8. Serían 10, 20, 30, 40, 50, 60 e 8 e 53. 10, 20, 30, 40, 50 e 3. Vale, pues ahora vamos multiplicando como si tuviéramos a tabua, ¿vale? Vamos con este 10. 10 por 10, 100, 10 por 10, 100, 10 por 10, 100, 10 por 10, 100, 100, 100 e 10 por 8, 80. E aquí volves a repetir todo igual. 100, 100, 100, 100. Despois digo outro xeito de facelo máis abreviado, vale? Isto é cando estamos empezando, porque estamos facendo igual que se facemos na táboa. Pero así sabes que se está repetindo 80, 80, 80, vale. E vamos co 3. 3 por 10
30, 3 por 10, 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 30, 3 por 8, 24. Entón, agora sumaríamos todos. 100, 200, 300, 400, 500, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. O sea que dúas barras destas, aquí temos 1000. Aquí temos 2000 e aquí temos 3000, vale? 3000 máis 80, 80, 80, 80, 80, temos 1, 2, 3, 4, 5 veces 80. 5 veces 80, canto é? Pois vamos, se non o sabemos, vamos aquí. 5 veces 80, vale? Multiplicamos 5 por 8, 40, e añadimos o 0, 400. Vale, ahora vamos con estes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 veces o 30, que son 180, máis o 24, que nos queda aquí escondido, na esquiniña. Vale, podemos descompoñer iso en función do nivel de cálculo mental que teñas, vale? O 24 en 20 máis 4, vale? Vamos a sumar, aquí temos 3000, 400, 500, 80 e 20 son 100, e aquí temos o 4, entón temos 3600, 4, vamos para aquí, e este para aquí, 3600, 4, daría como resultado. Vale? Que podemos facer? En vez de facer 10, 10, 10, 10, 10, 10, pois agora que xa sabemos multiplicar, como podemos descompoñer o 68? En 60 e 8. E o 53 como podemos descompoñer? En 50 e en 3. E na clase temos feito multiplicación pola unidade seguida de ceros. Entón, multiplicamos o 5 por o 6, 30, e añadímoslle os dous ceros, 5 por 8, 40, e añadímoslle o 0. Ahora vamos co 3. 3 por 6, 18, e añadimoslle un 0, e 3 por 8, 24, vale? Entón temos o que nos aparecía aquí, 3000 máis 400 máis 180 máis 24, que isto é igual a 3604. ¿Vale? Y así sería seguir practicando e calquera dúbida comentarlle a profe, ¿vale? E se non sale, volvemos a facer outro vídeo. ¿De acordo? Veña, que vaya todo ben.